E cando morría unha persona chamaban a media aldea, había que ir hasta ali e todo o mundo, iban rapaces, iban todos mirar como morría a persona. Que eso, bueno, eu teño precisamente un recordo de moi nena que a veces facemos cousas que creo que non estaban ben. Eu acórdome de meu abuelo, morreu cando eu non tiña 4 anos, e eu non teño outra imagen del máis que velo na caixa e velo na habitación onde estaba posto, e eu que andaba de arredor da caixa. Esa imagen a min quedoume toda a vida, e eu ainda non fixera 4 anos cando, sin embargo non teño outra imagen del, pero esa imagen quedoume toda a vida. E de feito eu tuve moitos anos medo na casa, eu non subía aos cuartos eu sola, que tiña medo na casa. Non sei se foi por eso, se por o que foi, para min quedoume medo. E botei moitos anos con moito medo. E se vestían o difunto, facíanlle todas as mortajas. Eu isto, cando morreu a abuela do meu marido, ainda se lle fixo eso na casa, eu acórdome desto. Estábamos falando de hai 23 ou 24 anos. Ainda eu isto ainda o vin. E cando morreu miña nai tamén se lle fixo na casa. E fixémoslle as da casa, as mulleres, que eran as que o facían. Sí, velaba. Se morría un día a mañá, podías enterrar para outro día a mañá. Se morría a tarde, hasta outro día a mañá, que non había tarde, non había misas, quedaba hasta outro día. Quedaba 2 noites na casa. Non, aquí había homes, pero axudábamos as mulleres. Aquí había homes que vestían. As mulleres vestíamos as mulleres. E os homes vestían, pero as mulleres tamén axudaban. Había 2 homes, e entonces eran os que vestían e os que os preparaban. Así é cousa. Cando morría un difunto, pois, se era no inverno, ibanlle aquí, os de aquí, tanto os de Moa como os de Bustelo, ibanlle axudar a baixalos, para remudarse no camiño, porque claro, 10 kilómetros cun difunto ao lombo, e houve un que había unha nevada e botou 3 días sin non poder enterrar. Entonces, despois, foi cando lle foron puxos algo mellor, pero a neve había, e foron axudarle a traelo. Iso non me acordo, só me acordo cando morreu miña abuela, que eu xa era maior. Eu xa estaba estudiando, xa tiñan o problema de... Bueno, xa era maior. E acórdome que despois despois do entierro, facías unha comida nas casas. E desa comida si me acordo. Pero claro, eu era maior. Eu xa estaba en Pontevedra, ao mellor xa estaba con magisterio. Supoño que sí, xa estaba en magisterio. Porque meu pai sempre conta que miña abuela quería facer testamento. E non a deixaron porque querían esperar ao San Pedro para ir xa, cando era o San Pedro, que era a festa do pueblo, e verse comprar máis cousas. Entón, meu pai dixo esperar e morreu antes. Eu non estaba aquí cando morreu, pero sí, deso acórdome perfectamente. Bueno, tiña como mordar a forza. E eu, eso do Bealo Can non o teño así moi claro, pero das peas aínda lle teño certo reparo, cando a soio así, cando miña nai estuvo na cama 3 anos. Bueno, xa levantábase, pero estuvo maliña durante 3 anos. Eu cando oía unhas pejas por ali, poñíase a piel de galiña, o sea, no fondo, quedoume eso, que había un morto, que iba a morrer alguén na casa. Ainda preparei esa xente toda morreu toda na casa, a que coidamos nós, morreu na casa, e nós, eu a vestín a xente, e todo foi todo na casa, que non foi, claro, xa hai anos, pero que xa, eu que sei, hai máis de 20 anos. Si, vestíalos e nada máis, tampouco, librábase o sitio para, tiñas que librar o sitio para telos. Nós precisamente aquí, por exemplo, isto estaba dividido, e nós estuveron aquí, neste comedor, me parece. Este mueble non tiñamos, isto non tiñamos, que estábamos nun piso en Lalín, e estuveron aquí, depositados aquí.
todo. Bueno, non, aquí non, pero eu acórdome de que estando ainda eu solteira, morreu ali unha veciña, morreu un rapaz, que ela ainda estaba no hospital, estaba na casa, estaba en Villa García, estaba noutro pueblo, e morreu o rapaz ali, ela vivía ali, pero depois foi uns días para a súa casa, e o rapaz trouxerono, pero ela quedara ali porque estaba mal, non? E sí que ainda temos fotos, sí que lle fixéramos un altar, bueno, un altar entre as veciñas ali do pueblo, un altar precioso, pero precioso, todo con flores, a máis fora así na primavera, e con flores, e con... Bueno, sí, eso sí que se facía así, e sobre todo cando morría, claro, un rapaz ou... Eso sí que me recordo eu, pero eu que sei, eu tería 15 anos ou por aí. Meu pai estuvo na casa. E ali preparábanos os da casa. Agora non, que xa che fan todo de fora, mas levas para fora, que non hai mellor cousa. Alo menos, despois quedache aquilo de... Eu non sei, miña nai axudaba sempre. Nos, de feito, a abuela tuvémola na casa, e sí, foi miña nai quen... Miña nai e máis súa irmá, que eran as dúas fillas. Normalmente eran as fillas que nos facían, sí. Sí, nunha habitación ou nun salón como este. Eu recórdome de que se era nun comedor, pois tiñas que sacar a mesa, deixabas as sillas para que a xente se sentara, pero sacabas a mesa, e se era nunha habitación, pois igual, tiñas que sacar a cama. Antes non había outro sitio, non había tanatorio, nin había... Entonces, pois... Eso sí, sí. Decían que eso, que, bueno, os animales que se daban conta de que algo pasaba. Porque normalmente, pois, berraban. Entonces, pois, sacábanos a fora. Sí, antes preparábase cafés, dábaselle despois dun tierro, casi facías unha comida como hoxe unha festa. Dábaslle de comer a toda a familia que iba, sí, sí.